Alex. Hola, eu son Félix e presentamos Rita Y los ladrones de tumbas. Este libro pertence ao xénero da narrativa e ao subxénero de misterio e aventura. O autor deste libro chamase Michael Valverde, que naceu en Victoria no 1996. Estudou Belas Artes e, ademais de ser autor, é o ilustrador deste libro. Este libro está publicado pola editorial Macmillan. Leva publicadas 7 edicións e a primeira vez foi en setembro de 2007. Esta novela conta con 67 páxinas e vai sobre a Rita, unha nena que viaxa a Egipto para visitar o seu tío, pero que, sen darse conta, non é unha banda de ladróns. Elles axuda a roubar, pero ao final recupera os obxetos roubados. Así que recomendo este libro porque é moi interesante e moi divertido. Eu o recomendo porque pareceme un gran libro e, de feito, é un dos meus favoritos. Esperamos que o disfrutedes tanto como a nós. Ata a próxima!